A ver, aquí sí que temos unha boa panorámica, desde el tanque. Aí abaixo está Garachico, ese pueblecito, aquí no noroeste. Aí están as peninsulitas todas recortadas, cas súas plataneras. E por aí segue a isla. Aquí evidentemente está o imponente Teide, que é o camiño que imos a ir. Siguen os volcáns máis pequenos. A verdade é que vale a pena no camiño pararse aquí e subir, a este edificio que fixeron. E aí está ao fondo La Gomera. Ese é o Atlántico, evidentemente. E agora vamos a ver un pouco o camiño polo que ascendemos, que é ese. A vegetación. Este é a parte oeste. Aí está a caleta de Higuaín, que é onde estou eu aloxada. Vamos a ver, volvemos por aquí. Vais a todo este monte escarpado, cara abaixo, cara ao pueblo, e está cheo de plataneras. E o último recorrido, vais a todo isto para a costa, que hai así un acantilado. Eso de aí é outra vez Higuaín. E aquí está o Teide. E ale, aí que vamos.